Con máis de 1000 anos de vida, o Reino de Galicia posúe unha historia tan fascinante como descoñecida, mesmo pros propios galegos e galegas, un relato que paga a pena ser contado. Para nos achegar a ela compre retrocedermos ata o ano 406. Daquela Roma seguía a dominar gran parte de Europa, mais non por moito tempo. Lonxe de Galicia, nas afastadas terras de Xermania, unha confederación de povos libres logrou derrotar as lexións romanas e irromper no imperio. Un destes povos xermánicos era o suevo. Logo de varios anos no imperio, os suevos conseguiron instalarse en Galicia, entón unha provincia baixo control romano que recibía o nome de Galaequia. Na capital galega, en Braga, os suevos situaron a súa corte no ano 411. O seu primeiro rei alí foi Hermerico. Este non só foi capaz de limitar o dominio romano, tamén conseguiu que os magnates galaicos ou galaico-romanos o aceptasen como líder. Pouco a pouco os suevos integráronse na poboación local galaica, que por entón era cristiá e cuxa lingua estaba en vías de se converter no galego. Co tempo, aquel reino liberouse do control romano e pasou a ser coñecido en toda Europa co nome de Reino de Galicia. Durante case 200 anos, os seus reis expandiron fronteiras, acuñaron moeda propia e organizaron eficazmente tanto a Igrexa como o Estado, algo extraordinario naquela época. Con todo, cara ao ano 585, o veciño rei de Hispania, o visigodo Leovixildo, aproveitou a crise política que vivía entón Galicia e conseguiu facerse co control do reino galego, non sen antes devastar a cidade de Braga co seu exército. Desde entón, os sucesores de Leovixildo pasaron a seren considerados reis de Hispania e de Septimania, ademais de reis de Galicia, polo menos na teoría. Na práctica, as rebelións sucedéronse e algunhas revoltas, como a de Malarico, estiveron a piques de acabar coa fráxil autoridade dos visigodos no territorio galego. Para atallar toda a ameaza de insurrección, os visigodos non lles quedou outra que situar gobernadores de confianza no reino galego. Caso do príncipe visigodo Vitiza, que gobernou Galicia como rei desde Tui por volta do ano 694. O dominio visigodo non duraría moito máis. Ao pouco de morrer Vitiza, os exércitos do poderoso califato islámico entraron na Península Ibérica e absorberon a maior parte do reino de Hispania. Galicia volvía a estar libre do dominio visigodo e non só iso, o califato islámico tampouco lograra asentarse no noroeste da península. Así, libres duns e doutros, as grandes familias da aristocracia galaica, fosen galegas, asturianas ou cántabras, recuperaron o control sobre as súas terras. Axiña os máis poderosos non dubidaron en reclamar o trono de toda a antiga Galicia, desde Cantabria ata o Río Douro, alegando dereitos dinásticos pouco menos que fantasiosos. Na realidade, sabemos moi pouco do que pasou entón. As crónicas, verdadeiras ou falsificadas, fálannos de numerosos nobres, como o famoso Paio, que lograron en diferentes momentos impoñerse fronte a outros poderosos. A pesar de todo, sí temos a certeza de que un deles conseguiu reinar na maior parte de Galicia arredor do ano 800. Foi Afonso II, coñecido en Europa como Príncipe das Galicias. Durante o seu reinado apareceron os restos atribuídos ao apóstolo Santiago e tras isto, Compostela comezou a ser un centro de culto e tamén de poder. Ademais, este rei, educado no mosteiro de Samos, decidiu levar a capital do reino á pequena vila asturiana de Oviedo, motivo polo que tradicionalmente se quixo chamar a aquel antigo reino de Galicia co nome de Reino de Asturias, aínda cando Asturias só representaba unha pequena parte do reino galaico. Como centro espiritual do reino, Compostela converteuse nun obxectivo pros saqueadores vikingos, que ao longo dos séculos IX e X atacaron sen piedade as costas do reino de Galicia, ou como eles a coñecían, Galizuland. Entre os sucesores de Afonso II, o máis destacado foi Afonso III, que reinou ata o ano 910. Durante o seu reinado, as fronteiras de Galicia chegaron ata Coimbra e a corte trasladouse de Oviedo ata a vila fortificada de León. Por esta razón, aínda hoxe é moi común chamar Reino de León o Reino de Galicia do século X, aínda cando a propia cidade de León se coñecía naquel tempo como León de Galicia.
Destronado Afonso III, o reino pasou a mans de numerosos monarcas como Ordoño II, Ramiro II ou Afonso V, ata que finalmente a raíña Sancha o consegue consolidar no século XI. Xunto a esta expansión política tamén viría a expansión das linguas galega, asturiana e castelá cara ao sur. A pesar de que as conquistas fortaleceron o reino galego fronte á veciña España musulmá, a expansión tamén deu moito poder a dous grandes condados, o de Castela, no leste, e o de Portugal, no sur. Os magnates destes territorios non tardaron en impulsar revoltas e rebelións fronte aos reis. O condado de Portugal, até entón galego, acabará converténdose en reino independente logo do ano 1140. Pouco tempo despois, tamén Castela pasaría a ter reis propios e moi hostís fronte a Galicia. Como resultado, a monarquía galaica conservou para si as grandes capitais históricas, León e Compostela, cidade que acadara inmensa influencia da man do arcebispo Diego Xelmírez. Desde o século XII, os reis galego-leoneses Fernando II e Afonso VIII promoveron cidades como Pontevedra, A Coruña, Ribadavia, Betanzos ou Ferrol, e mesmo universidades como a de Salamanca, en terras leonesas. Con todo, no ano 1230, a morte de Afonso VIII, rei de Galicia e León, resultou dramática para o reino. Ese mesmo ano, aproveitando o conflito sucesorio, o rei Fernando de Castela irrompeu en León para usurpar o trono galego-leonés. Finalmente, tras 2 anos de guerra, o monarca castelán logrou dominar Galicia e Asturias, ademais das terras leonesas. A pesar disto, a situación non puido acabar co poderío económico, político e cultural de Galicia, nun momento en que o galego era a lingua latina máis prestixiosa da lírica peninsular, falada tanto pola poboación galega como pola portuguesa. Aínda así, os reis casteláns nunca deixaron de seren vistos como usurpadores da coroa galega. Isto explica que os grandes nobres galegos apoiaran a Xoán I como rei de Galicia, León e Sevilla e que a aspiración seguise viva a través de Fernando Rodríguez de Castro, asasinado polas tropas castelás na batalla de Monforte de Lemos no ano 1305. Desde entón, Galicia deixou de ter reis propios e pasou a estar gobernada por reis casteláns. Con todo, a liñaxe dos Castro e o Reino de Galicia mantiveron toda a súa influencia internacional. Proba disto foi o decisivo papel dos Castro na guerra contra o rei Enrique II de Castela desde o ano 1369. Nesa ocasión, a alta nobreza galega mesmo chegou a proclamar como rei de Galicia a Fernando de Portugal e aínda posteriormente o inglés Xoán de Gante. O fracaso daquela estrategia tivo un custo altísimo. A vitoria final dos reis casteláns supuxo o exilio de gran parte da aristocracia galega, a comezar por Fernando de Castro, líder da liñaxe, así como a introdución de nobres casteláns en Galicia, cos que por primeira vez se comezou a introducir tamén a lingua castelá en territorio galego. Nin con estas os monarcas casteláns conseguiron controlar o reino como desexaban, especialmente na cobranza de impostos. Por iso, a finais do século XV, os reis católicos Fernando de Aragón e Isabel de Castela se propuxeron someter Galicia, onde non eran considerados por moitos como monarcas lexítimos. Co fin de controlar definitivamente o reino, debilitado logo das guerras irmandiñas, os monarcas enviaron un corpo armado a Galicia en 1480. Este ocupouse de derrubar dúcias de castelos e combater as insurreccións de nobres galegos como os condes de Lemos ou os Pardo de Cela, entre outros. Con isto comezou a dominación política de Galicia baixo a monarquía castelá, así como a marxinación da lingua do reino, o galego. O goberno de Galicia, os grandes mosteiros e os impostos pasaron a estar controlados ferreamente por autoridades que non só non eran galegas, senón que descoñecían o país e o seu idioma. Galicia ficou atada á coñecida como Coroa de Castela, con independencia de que os reis fosen da dinastía Habsburgo ou Borbón. A pesar de que o reino galego aínda mantivo institucións propias ao longo dos séculos seguintes e mesmo chegou a proclamarse soberano no ano 1808, o goberno español acabaría por disolvelo no ano 1833. Este sería dividido entre as 4 provincias actuais que deseñou o andaluz Javier de Burgos. Foi o fin dunha longa historia, mais tamén o comezo doutra.